Veteranos ilustres do Deportivo e Mailo Celta reuníronse en Riazor para participar en no Memorial Moncho Rivera, nun torneo que organizou o Victoria Club de Fútbol, este club coruñés que reuniu a xogadores senlleiros, xogadores moi importantes da historia tanto do Deportivo como do Real Club Celta. Probablemente en ningún caso se xuntaron nun terreo de xogo xogadores cunha traxectoria tan importante, sobre todo no caso do equipo que actuou como local, do Deportivo, que reuniu os homes que o fixeron grandes, os membros daquel Superdepor. O partido chamou Superdepor contra Eurocelta, aínda que no Celta pois houbo representación de xogadores das tres últimas décadas, é dicir, desde xogadores como Mate a outros máis recentes como Mario Bermejo. Estamos vendo os instantes protocolarios antes do inicio do partido, con moitísima presenza de afeccionados. Alrededor duns 8.000 se deron cita no Estadio Municipal de Riazor, e vemos algún dos xogadores no momento de saltar en o terreo de xogo. E temos entre outros a Pachi Salinas, aí vemos a Raúl García de Loza, o árbitro internacional galego que foi encargado de dirixir o partido, e aí son Goya Almiña e Xorxe Andrade, que foi protagonista do partido, quizá co seus kilos de máis, pero tamén cun excelente sentido do humor durante esta cita inesquecible para a meirande parte dos xogadores que louvaron a iniciativa e que puideron gozar deste encontro e recordar multitude de anécdotas. O Deportivo formou de inicio con Songó, Manuel Pablo, Romero, Naivet, Andrade, Sergio, Scaloni, Gialmiña, Pandiani, Tristán e Amavisca. Por lo tanto, podemos ver un once inicial cheo de xogadores importantísimos. Aí temos a Manuel Pablo e a Xovanela, protagonistas daquel triste suceso, a entrada de Xovanela e a gravísima lesión de Manuel Pablo. Lesión fortuita, xa esquecida, e os dous xogadores que agora manteñen, sen dúbida, unha boa amizade. Este Diego Tristán, estamos xa vendo instantes do partido. Celta que xogou de inicio con Maté, Fran Caínzos, Pachi Salinas, Juanfran Otero, Javi González, Ito, Xovanela, Revivo, Radkovic e Juan Sánchez. Como dito, esa mistura de xogadores dos 80, 90 e da década dos 2000. Son os instantes iniciais de partido, e xa no primeiro minuto de xogo, despois desta longa acción combinativa do Real Club Deportivo da Coruña, ia chegar o primeiro gol do partido. Vexan a definición perfecta de Walter Pandiani, demostrando o uruguayo que hai ben pouco que se retirou dos terreos de xogo, un envexable estado de forma, o seu remate, o seu testarazo, que se ubicou na portería defendida por Maté. Aí temos o centro de Lionel Scaloni e o remate de Pandiani, que se convertía no 1-0. Modito, só se levaba gastado un minuto da primeira metade. Aí está xogando o Real Club Celta de Vigo, que buscaba empatar o partido. Un encontro, como dicíamos, organizado polo Victoria Club de Fútbol, a beneficio da cociña económica da Fundación Curemos o Parkinson, esa noble causa para que finalmente se recadaron 37.020 euros. Todo un éxito nesta iniciativa. As oportunidades agora do Real Club Celta, estivo preciso aí Radkovic nese pase que buscaba cara a posición de Juan Sánchez, nos primeiros minutos con moitísimas alternativas, con moitas oportunidades para ambos os dous equipos. Sen dúbida, os asistentes ao Estadio Municipal de Riazor gozaron dun bo espectáculo. Alguns xogadores máis en forma que outros, hai que dicilo, pero que manteñen inacta esa calidade que atesouran. Digamos o lanzamento de Sergio, o que foi ata ben pouco adestrador do Real Club Deportivo Español. E vexan agora o detalle espectacular de Xalmiña no inicio dunha xogada ofensiva. Este Enrique Romero, os xogadores que amosou un mellor estado físico. Acción con Tristán, de novo Xalmiña, e o que culmina cun lanzamento desviado é Lionel Scaloni. Como sempre na súa traxectoria, foi un dos máis aplaudidos na bancada de Riazor. Vemos de novo ese detalle
fermoso de Jalmiña, que se amosou encantado coa oportunidade de voltar de novo a Coruña e de recibir o calor do que, dos que foron os seus aficionados e tamén dos máis novos, de rapaces que por cuestións de idade lógicamente non o viron xogar, pero que saben da importancia que tivo Jalmiña na historia recente do Real Club Deportivo da Coruña. E vemos de novo o desplazamento de Jalmiña e a nova oportunidade de protagonistas Scaloni e Pandiani. Non está preciso aí Walter Pandiani con ese remate nunha posición que semellaba cómoda para conseguir o segundo do partido. O ataque de novo Celta, un activo Ratković e tamén Javi González, o xogador vasco formado no Atleti de Bilbao, foi un dos máis protagonistas nas accións de ataque do conxunto olívico na primeira metade. Por certo, un Celta o que fixo a convocatoria Moncho Carnero, o Deportivo contou cunha terna formada por Arsenio Iglesias, por Paco Melo e por Carlos Ballesta. Esta acción do segundo, a definición perfecta de Diego Tristán, outro dos xogadores tamén que recibiu o calor das bancadas. Non conserva tampouco a mesma figura que cando xogaba co Deportivo, co que conseguira ser pichichi do Campeonato Nacional de Liga. Viamos ao inicio da xogada como pifia no primeiro remate Diego Tristán, como se leva o balón despois dun rexeitamento, e a definición perfecta, con moitísima calidade, levantando o coiro diante da saída de Javier Maté. 2-0 aos 17 minutos de partido. Aí está xogando Revivo, unha das novidades destacadas neste partido, a do israelí. Tamén amosou o seu bo estado de forma Raúl García de Loza, recibindo as protestas, neste caso, pois, tinguidas de bo humor de Giovanella e tamén de Milorad Rakovic. Nos partidos amigables como este se escapa das protestas García de Loza. E agora caída de Revivo e tamén xesto de complicidade entre Jaime Revivo e José Emilio Amavisca. Eran minutos centrais do primeiro tempo de cor local. Comezou a sorprender Tristán a Javier Maté ante a recriminación do guardameta céltico. Íase Juan Sánchez, despois volvería a entrar, houve trocos para que todos os xogadores pudesen participar, sobre todo en función do seu estado físico. Entrou Mario Bermejo, que serían dos protagonistas do encontro, exhibindo tamén que hai pouco que deixou a práctica activa. Aí temos a Ito, un dos referentes do centro do campo do Celta naquela época gloriosa. Podemos ver o seu excelente disparo, o seu excelente lanzamento de falta directa. Estivo a piques de sorprender a Jackson Go. Hai nova oportunidade para Pandiani. Chegaban a Mavisca e Pandiani. O remate, o toque sutil aí do uruguayo non se transformou en gol. Retirábase Diego Tristán en medio do aplauso dos afeccionados, un dos históricos do Deportivo. Outro que entraba, Joan Capdevila, nada máis nada menos que un campeón de Europa e campeón do mundo coa selección española, que tamén recibiu o aplauso dos seareiros de Riazor. Novo xogada de ataque do Deportivo na que participa Jalmiña. O pase vai ser de Capdevila a piques de marcar Pandiani. Unha oportunidade excelente. A xogada vai continuar. Estamos no minuto 41 da primeira metade. Colócase en posición correcta Pandiani, agarda o centro que vai chegar das botas de Lionel Scaloni, que ben ubica o coiro de novo na portería do Real Club Celta de Vigo. Testarazo perfecto de Pandiani, que celebraba o gol con Naivet, lo vemos, e con Andrade. Foi un auténtico show durante todo o partido.
tanto no terreo de xogo como fora del. Aí temos a repetición dese centro de Scaloni. O remate perfecto de Walter Pandiani. Con ese resultado íase chegar o tempo de descanso. Un aplauso dos afeccionados. E ese é o marcador. O remate deses primeiros 45 minutos. 3-0 do Superdepor diante do Eurocelta. Un Celta que ofrecería unha imaxe distinta ou cando menos máis ofensiva no segundo tempo. Podemos ver xa o saque desde o centro e imos ver a acción do primeiro gol do Celta. Celta que tamén lle deu minutos ao guardameta Emilio, a Ángel, a Baisetich, a Iago Yao, a Tomás Servás, a Vicente Celeiro, a Manel e, como podemos ver, a Mario Bermejo, que sería protagonista. Por parte do Deportivo xogaron tamén Aranzubía, Turu Flores, Julio Salinas, Capdevila, Aldana, Donato, Luque, Marchena, Manjarín, Chema e Michael. Esta é a acción do gol do Celta. Ainda non se cumprira o minuto do reinicio. O pase de Manel, o xogador céltico, tamén desenvolveu gran parte da súa trayectoria deportiva no Racing de Ferrol. Vemos o pase de Baisetich. Que calidade ten este xogador. E asistencia perfecta de Manel para o remate de Mario Bermejo. Como dito, ainda non se cumprira o primeiro minuto do segundo tempo, no que o esforzo físico comezou a pasar factura. Quizá houve menos oportunidades que na primeira metade. Este lanzamento de Turu Flores, que acostumaba a marcar nos derbis diante do Celta, pero nesta ocasión quedouse sen facelo. Vamos ver xa a xogada do segundo gol do Celta no minuto 5 do reinicio. En tan só 5 minutos ia enxugar boa parte da súa desvantaxe o equipo que adestrou Moncho Carnero. Aí está a xogada, como participa de novo Paisetic, que filtra perfectamente ese pase cara a Juan Sánchez e define a portería baleira Mario Bermejo. Acción moi semellante a do primeiro gol, daquela asistía Manel, agora Juan Sánchez, e o segundo na conta particular do xogador vasco. Baisetich, Sánchez e Bermejo. A partir dai tentou buscar o Celta o tanto do empate. Aí vemos como non se consumiran aínda 5 minutos e xa se colocaba o marcador nese 3-2. Pero foi quen de reaccionar o Deportivo. Na segunda parte destacou un Luque. Vexan o seu lanzamento espectacular contra o Longueiro. Outro dos xogadores referentes ofensivos daquel gran Deportivo que amosou un Riazor un bo estado de forma. Non marcou Luque aos 6 minutos. E si o ia facer aos 7 o conxunto local. O centro de Manuel Pablo vai recoller Marchena. Outro dos xogadores ben con pasado máis recente, non estivo nas épocas gloriosas do Deportivo, ni moito menos tocoulle estar noutras ben máis difíciles. Aí felicitándose con Donato, no tanto fermoso de Marchena, recollendo ese centro de Manuel Pablo, e sen deixar caer enviou ao fondo da portería defendida por Emilio. A partir de aí, momento para os trocos. Giovanella ocupando o lugar de Ito e Jalmiña, un dos máis ovacionados. Un xogador espectacular, incluso despois da súa retirada. A bancada de Riazor rendeuse unha vez máis o xogador brasileiro. Os berros de Yalma, Yalma, no momento no que deixaba o terreo de xogo. Aí temos esta acción do Turu Flores, que buscaba un posible tanto. Non se decide aí entre o pase e o lanzamento, e malgasta a súa oportunidade. Eran xa os últimos minutos de partido, último cuarto de hora deste encontro. Temos a Luque, como tentou con moitísima calidade, con moitísima intención desde ben lonxe.
Desde máis de 30 metros, moi atento Emilio para desbaratar a oportunidade. Entraba no terreo de xogo Vicente Celeiro, un xogador compasado nos dous equipos, 8 anos, no Deportivo 2, no Celta, neste caso. Neste partido xogou coa camiseta do Real Club Celta de Vigo. Entraba Michael no terreo de xogo tamén, un dos históricos, neste caso da canteira, non tivo oportunidade co primeiro equipo. Iase Luque ocupaba o seu lugar. Julio Salinas, só unha temporada no Deportivo, pero tempo tamén para disfrutar, para estrearse como histórico do Deportivo. Xa o é do Atleti de Bilbao e do Barcelona, e agora tamén do Real Club Deportivo da Coruña. E ofreceu unha xogada moi das súas. Non foi quen de rematar, buscou a Manjarín, e o lanzamento do asturiano perdeuse fora da portería de Emilio. A piques de rematar o partido, con minutos para absolutamente todos os xogadores que se achegaron a este chamamento. A verdade que un éxito total de convocatoria para este partido, que remataría con esta acción, con este gol a propia meta de Juanfran. Buscaba a Michael o remate, aí o vemos recollendo o balón do fondo da portería. Pero é Juanfran o que envía o fondo da súa meta, xa o minuto 43. O golpeo coa man de Juanfran. E ese vai ser o marcador definitivo. Traba no terreo de xogo Aldana, un dos precursores do Superdepor, que gozou dos últimos minutos de partido. E lógicamente, coa concordia que debe presidir este tipo de encontros, remataron os 90 minutos, que ofreceron pois un balance moi satisfactorio no tocante o espectáculo. 7 goles e un marcador favorable neste caso ao conxunto deportivista. Aí vemos os xogadores de ambos os dous equipos recibindo o calor dos xareiros. Posteriormente procedería a entrega do premio do Memorial Moncho Rivera. Aí vemos a Xurxo Otero recibindo ese premio que acreditaba o Celta como subcampeón, e Jackson o que vai recibir o premio de campeón. O máis importante, causa benéfica, recadados 37.020 euros para a cociña económica e para a loita contra o Parkinson. Contento de llegar aquí, creo que la afición llegó y es tremendo, es impresionante lo que pasa ahí. Bueno, hace mucho tiempo que no vi los jugadores que jugué con ellas o contra ellos, y era una oportunidad de venir y ver a todos, por eso estoy aquí hoy. ¿Qué recuerdo tienes de aquel gran Celta y gran Depor que se enfrentaron? Pues tengo muchos recuerdos de los jugadores que jugábamos, porque triunfamos no solo nosotros y también el Depor, y cuando hay un equipo que está al lado tuyo, que hay un derbi, pues tú quieres ganar más que ellos, y así uno hace el otro mejor. Sí, muy gratificante todo eso. Nosotros hemos venido aquí por una causa muy noble, muy importante, pero el cariño de la gente, principalmente de los niños, que quizá no me han visto ni arrugar, entonces es de maravilla. ¿Muchas anécdotas con los compañeros? Sí, sí, muchísimas. Hemos disfrutado antes, durante el partido y ahora después también. Bueno, la verdad, muy feliz, la verdad, muy contento por haber podido estar en un evento como este, y contento por cómo ha venido la gente a acompañar. ¿Les has regalado lo que has hecho siempre, goles? Bueno, sí, un partido como esto, contra el Celta, tradicional rival, siempre es lindo marcar goles, y bueno, contra esta gente, lógicamente, aún más, ¿no? Así que contento, feliz porque ha venido mucha gente a acompañar en este partido benéfico, y bueno, felices por todo. Dar las gracias ahí una vez más, ¿no?, a esta gente que vino, por la acogida, por el recibimiento que tuvimos. Hoy no se trataba de un derbi, sino de un acto voluntario, donde creo que hay que hacer muchos más en este mundo que está tan necesitado de eso, ¿no? Que se le aplauda al Celta en Riazor, pues es algo bonito, no es normal. Es de gente de verdad, ¿no? Esta gente siempre fue así, apoyaba a su equipo, pero sabía reconocer las causas y sigue sabiendo. Por eso este club es grande, ¿no? Creo que se hace grande por su gente, por su afición. Y el Depor, como el Celta, es un ejemplo. ¿Y el siguiente en Balaídos? El siguiente,
5-2, metimos dos goles fuera, vamos a remontar. Me fui en 2007, creo, y bueno, pues sí, aquí la verdad que aquí es donde prácticamente he vivido pues la gran parte de mi carrera, 7 años, aquí pues he crecido como persona, he crecido como jugador, pues bueno, aquí he ganado títulos, pues también viví la Champions desde dentro, que bueno, para un niño era pues un sueño, y aquí de alguna manera fue pues lo que me enseñó todo el fútbol fue prácticamente aquí, ¿no? Pues 5 años en Champions, poder pisar campos pues como pues bueno como San Siro, pues bueno Manchester, era algo impensable, la verdad que disfrutamos todos muchísimo. Mejor de por sí, hay jugadores que están prácticamente para jugar. Eu creo que a convocatoria do ano da semana que vengo ten difícil o entrenador, porque aí temos a xogadores que están moi ben. Grazas, Vicente. A vosotros. Pois pues mira, aí tes a Romero, Manuel Pablo e ganando fácil metería Andrade tamén. También. Si os resulta... Sí, os resultado vaya a favor, Andrade también. Yo creo que la mayoría, el físico puede ser que unos estemos mejor, otros peor, pero bueno, yo creo que por la cabeza de todos pasa el fútbol, es lo que hemos vivido durante muchos años y al final cuando sales ahí intentas ser competitivo, intentas hacer las cosas bien. Y lo importante, ya te digo, era pasarlo bien, pasar un rato entre amigos y que bueno, que sirviera para esa causa, ¿no? El físico no da, pero la verdad que si dura el partido 5 o 6 horas está bien, porque la verdad que es, da gusto jugar, cómo está el campo, con la afición y bueno, siempre da gusto, ¿no? La causa yo creo que es lo principal. Luego lo otro es una consecuencia el hecho de que luego encima tienes la ocasión de juntarte con este equipazo que es muy difícil de conseguir, porque yo me he quedado pues anonadado un poco del equipazo, de la gente que ha venido, ¿no? Al final te pones a pensar un poco en figuras del Depor y quedan muchas, por supuesto, quedan muchas, porque empezaríamos a decir Bebeto, Mauro, no sé, Rivaldo, vale, Fran, hay muchas, pero es que el equipo que había, joder, es impresionante, ¿no? Reunir a toda esta gente no es fácil. Juntarnos todos, imposible. Tener la ocasión de vernos, de poder ir a cenar esta noche, vamos, yo creo que esto es un regalo de cumpleaños, que ha sido hace poco el mío, así que para mí es un regalo, ¿no? Volver a pisar Riazor más, pero sobre todo el motivo, yo creo que es lo más importante, ¿no?